Buenas noches, bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos del bloque nacionalista galego de Ferrol. Su portavoz, Iván Rivas, anunciaba la pasada semana que no se presentará como candidato a la alcaldía de las próximas elecciones municipales de mayo de 2027. De esta decisión y de cuáles van a ser los siguientes pasos por parte del bloque nacionalista galego hablaremos esta noche y lo haremos con Iván Rivas. Iván, muy buenas noches y gracias por venir. Hola, moi boa noite e grazas por convidarme. ¿Esta decisión ha sido difícil? Bueno, sí, todas as decisións que teñen unha trascendencia na túa vida son difíciles e a isto lle sumas que desde unha perspectiva do que son unha parte importante ten que ver coa política, obviamente non é unha decisión sinxela, pero creo que era o momento de tomala. No tuvo dudas, sabía que era el momento, señalaba una nueva etapa después de 14 años al frente. Supongo que va a ser un poco difícil no estar ahí en esos plenos, en esos debates posteriormente. Sí, supoño que cando menos se me vai facer raro o feito de non participar dunha maneira tan directa no que é a política na cidade de Ferrol, pero creo que, como explicaba un pouco a semana pasada, o meu contexto personal levoume a cando menos a facer algún tipo de reflexión sobre como quería enfrontar os próximos anos, o futuro máis inmediato, e despois tamén explicaba que, sendo certo, e decía antes, que unha das cousas que seguramente me define como persona, para ben ou para mal, é a política, a outra é a miña profesión, a miña actividade profesional, a cal creo que é o momento de que lle adique xa de maneira constante o 100% do meu esforzo. ¿Va a vivir con algo menos de estrés? Bueno, non o sei, non sei se con algo menos de estrés, pero sí é certo que a política, cando menos, é absorbente e é intensa. E se eso ao mesmo tempo o tes que compatibilizar coa túa actividade profesional, como teño feito ao longo de todos estes anos, e compatibilizar coa túa vida cotiá, co teu contorno familiar, pois obviamente, todo iso acumula un importante número de actividades das cales, se extraes unha parte, pois é probable, cando menos, non sei se con menos estrés, pero seguramente un pouco máis relaxado, sí. Comenzaba como concejal en 2012, ha seguido hasta el día de hoy. ¿Cómo describiría estos años al frente? Bueno, eu creo que foron anos complexos, quero dicir, eu entrei na Corporación Municipal no momento de crise política no Estado, incluso a nivel xeral, a nivel mundial, non? Estábamos falando de 2012, un período no cal estaba na súa fase máis exacerbada, aquilo que se deben chamar a crise financiera, con todas aquelas medidas que levaron aparellada. Estamos falando que era un momento no cal aparecían organizacións políticas no conxunto da Unión Europea, como Syriza en Grecia, Podemos no Estado español, e a política estaba nun momento de transformación ou de suposta transformación e de mudanza daqueles marcos do que era o status quo, do que se deben chamar o bipartidismo. Ese é o momento en que eu entro en política de maneira directa, non? É certo que agora, 14 anos despois, vemos como todo aquelo quedou un pouco subsumido no que é a propia inercia do sistema. Regresamos a unha especie de bipartidismo que anulou todo aquel contexto supostamente que iba a mudar o marco institucional, pero creo que a situación por debaixo é peor. Quero dicir, creo que a pesar de que políticamente creo que falta uns posicionamentos máis incisivos, máis belixerantes, máis contundentes diante do que se está a vivir, a realidade é que o contexto político
para min, mudou a peor, mudou tanto a peor que somos capaces de ver como aceptable que os conflictos se resolvan sobre a base da forza, sobre a base de imposición de guerras ou mesmo o secuestro de presidentes, non? E o que me sorprende, non sorprende, pero que me resulta un pouco excesivo é que sexamos capaz de vivir todo isto, igual que o xenocidio en Gaza ou este contexto dunha maneira tan aséptica. No ámbito político me estou a referir, non? Entón, que mudou? Moito. Tamén creo que si entrei en ese período de mudanza política, creo que agora estamos en outra fase e que estamos iniciando un novo ciclo político. Como cambiou Iván Rivas ese 2012 a 2026? Bueno, pois, obviamente, mudei da mesma maneira que muda calquer persoa sobre a cal lle pos 14 anos en riba, non? O que si creo é que... A política enseña bastante. Eu decía estes días que eu aprendi moito en política, moito desde moitos aspectos. E un do cal, bueno, ás veces fago no cal fago fincapé é que na política, ou cando menos na práctica política, eres capaz, ou cando menos intúes que é o importante e que é o accesorio. É dicir, moitas veces na nosa vida cotiá lle damos trascendencia ou importancia a cousas que probablemente pois a importancia que teñen é relativa. O feito de estar en política, o feito de ter un contexto, un contacto directo coa sociedade, con problemas moitas veces moi fastidiados e con situacións límite, pois creo que, cando menos, si queres, quero dicir, si tes vontade por facer ese esforzo, cando menos, che fai reflexionar sobre que realmente ten importancia e que non, non? De todos estos años en los que has estado al frente, ¿cuáles son las cosas que destacarías que se ha conseguido? Bueno, como idea xeral, eu o que creo é que o Bloque Nacionalista Galego non entrou en 2012 na Corporación Municipal, pero iniciou aí un período no cal introducimos debates que é posible que naquel momento eran debates vanguardistas para a cidade, non? E que o paso destes anos, obviamente, cunha capacidade limitada polo feito de estar na oposición e non no goberno, pero o paso destes anos fomos capaces de facer que o resto de organizacións e mesmo a propia cidade en algúns aspectos fora permeable a asumir certos conceptos, non? Falo, por exemplo, a necesidade de establecer unha infraestructura verde na cidade e que as zonas verdes sexan un elemento fundamental para o deseño dun Ferrol futuro. Falo da peonalización como criterio transversal e xa non como a retirada dos vehículos, sino como a recuperación do espazo público. Falo da separación de augas, de algo tan básico e que agora se asume como unha verdade absoluta, que é a separación de augas residuais entre fecais e pluviais e que os custes, tanto medioambientais como económicos, sexan máis reducidos. Falo da xestión pública dos servizos. O feito de asumir a xestión de servizos básicos, neste caso para o Concello de Ferrol, con personal propio, pensando que o resultado vai ser máis positivo. Creo que fomos capaces de abrir a brecha para introducir moitos destes debates. Como digo, coas limitacións de facelo desde a oposición. Pero penso que, a pesar de estar en situacións nas cales había un goberno de maioría absoluta, como acontece a día de hoxe, a nosa actividade foi capaz de provocar algunhas mudanzas. E despois é certo que en aspectos así como máis concretos temos acadado obxectivos dos cales creo que a cidade pode estar
orgullosa, ¿no? ¿Y se le va a quedar alguna espinita de algo que hubiera querido que se consiguiese y no se ha hecho por el momento? Bueno, obviamente, quero dicir, desde as posturas que temos defendido ao longo destes anos, a realidade práctica, en moitos ocasións, hai unha distancia significativa, non? Quero dicir, a situación ou a deriva na que acabou o proxecto do Sánchez Aguilera, a pesar de que agora, como decía antes, se asume a necesidade de introducir as zonas verdes como elemento importante en ese espazo e asumen todas as organizacións políticas que forman a corporación municipal, con máis ou menos demagoxia, pero cando menos desde o punto de vista do enunciado do discurso político o asumen, pero é certo que entre o que estábamos a propoñernos, que eran 90.000 metros cuadrados, ao que se nos está a ofrecer, hai unha distancia significativa, non? A rehabilitación como elemento fundamental para o desenvolvemento da cidade, non? Cando se siguen a propoñer incrementos de edificabilidade como acontece no Bertón, pois obviamente o criterio non é o que estamos a propoñer, pero sí é certo que ninguén cuestiona que a rehabilitación ten que ser un piar básico para o futuro de Ferrol, non? Entón, hai moitos aspectos nos que creo que un goberno do Bloque Nacionalista Galego tería desenvolvido de maneira máis contundente estas ideas, pero obviamente e desde unha perspectiva democrática a nosa posición e os nosos resultados electorais non avalaron esta alternativa, non? Que agardo que sí aconteza no futuro. Se presentan optimistas con respecto a las próximas elecciones. Hemos visto cómo ha ido creciendo el Bloque Nacionalista Galego en las anteriores elecciones. ¿Sopesa la posibilidad incluso llegue una época dorada como la de Xaime Bello? Bueno, non sei se chamar época dourada, pero sí creo que enlazando co que me preguntabas ao respecto de como entramos, en que contexto político entramos a esta corporación e cal é o contexto actual, bueno, nos entramos nun contexto no cal o Bloque Nacionalista Galego estaba nunha situación seguramente das máis difíciles que tivo desde a súa concepción. Estábamos nun contexto no cal o Bloque Nacionalista Galego podía desaparecer da Corporación Municipal de Ferrol, como si aconteceu en outras cidades, non? Partindo de aí, chegamos a estas próximas eleccións cunha perspectiva que creo que é boa e que o futuro é bo, independentemente de quen se presente como candidato ou como candidata, non? Sobre todo tendo en conta que nas últimas eleccións municipais, e a pesar de que en Ferrol goberna o Partido Popular con maioría absoluta, o Bloque Nacionalista Galego foi a única organización política que incrementou o número de votos. É dicir, o Partido Popular goberna, pero goberna con menos votos que nas anteriores eleccións de 2019. Por tanto, creo que a perspectiva de futuro é positiva. Hablaba candidato o candidata. ¿A usted le gustaría que fuera mujer o hombre? Hemos visto que últimamente en el Bloque Nacionalista Galego es la única formación en las que son muchas mujeres las que empiezan a liderar ya pues las diferentes representaciones municipales. ¿Le gustaría que fuera una mujer? A ver, eu creo que isto ten que ser unha aposta das organizacións políticas do mesmo modo que en outros eidos da sociedade e que as organizacións teñen que servir de exemplo e crear referencias mulleres. Neste senso, creo que o Bloque Nacionalista Galego, como en moitos outros, non? Foi vanguardista. É a única organización política que ten a día de hoxe como principal referencia política unha muller que é Ana Pontón, e como ben decías, en outras cidades con alcaldesas ou en outras vilas as referencias
son mullores dentro do Bloque Nacionalista Galego. O que aconteza en Ferrol, bueno, dependerá un pouco das decisións que tome a Asamblea Local de Justo, Ferrol. eso mismo, ¿cómo va a ser ahora el proceso una vez que anuncia su renuncia como presentarse a candidato a las próximas elecciones? ¿Cuáles van a ser los pasos a dar? Bueno, esta é unha decisión que ten que tomar a Asamblea Local de Ferrol e a perspectiva temporal que temos é a que definiu o Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego, que antes do 25 de xullo os candidatos e candidatas das cidades teñen que estar escollidos. Por tanto, supoño que nun período breve de tempo saberemos quen é o próximo ou a próxima candidata ao Bloque Nacionalista Galego en Ferrol. Seguramente tras este anuncio has recibido muchísimos mensajes. ¿Hay alguno que le haya llamado especialmente la atención o que no se esperase? Bueno, é certo que me ten chamado incluso algunha persoa que non imaginaba que o fora a facer, non? Por tanto, bueno, sí, ás veces quedei un pouco sorprendido polo feito de que, bueno, de tantas mensaxes de apoio, de ánimo, de agradecemento e que algunhas persoas que xa que non contabas, pois que tamén fixeran este tipo de manifestacións. Bueno, creo que foi agradable en moitos aspectos. Con respecto, preguntaba cómo iba a proceder ahora el Bloque Nacionalista Galego. ¿Usted cuándo va a presentar su renuncia o cómo va a actuar? Bueno, agora creo que o que compre é que a Asamblea Local do BNG se reúna, tome as decisións que teña que tomar e despois, en función de quen sexa a persoa candidata, valoraremos cal é a posición que vou adoptar no que é a corporación municipal. ¿Qué debe de tener un candidato o candidata del Bloque Nacionalista Galego para liderarlo? Bueno, non sei, eu aí creo que, sinceramente, eu non me vexo con, como decir, non sei se capacidade, pero sí... Lleva ya muchos años al frente, supongo que sabrá que tal vez a lo mejor necesitas una persona que no le afecten las críticas, porque en política es un debate constante y si a lo mejor esas críticas pueden mermar a una persona, tal vez esa... Sí, bueno, a ver, a política é intensa, a política é absorbente e tes que estar disposto a soportar determinados contextos e determinadas situacións. En calquera caso, eu non me atrevo a darlle consellos a ninguén. Creo que bastante esforzo me costou asumir determinados roles e determinadas funcións. Cada quen ten que buscar a maneira de adaptarse a ese contexto, que é certo que é diferente a outros eidos da sociedade, pero desde unha perspectiva personal. Por otro lado, hablaba cuando presentaba su renuncia, bueno, que no se presentaba como candidato, que el BNG era la única alternativa política que había en Ferrol. Bueno, esta é unha idea que seguramente é moi subxectiva, pero eu realmente creo que isto é así. No senso xa non de plantear esta idea desde unha perspectiva electoral, sino desde unha perspectiva política. Decía antes que fóramos capaces de introducir aspectos cando menos innovadores ou perspectivas diferentes aos debates que se podían estar dando na cidade. E creo que desde esa perspectiva as alternativas ao que hai, ao actual goberno, por exemplo, si se queren buscar, están no que está ofrecendo o Bloque Nacionalista Galego. Mesmo en cuestións que reiteradamente temos simplificado, como a relación coa administración estatal, mesmo as infraestructuras ferroviarias, o transporte público. Creo que si se busca unha alternativa política na que poidas establecer un contraste entre que o que ofrece un goberno como actual e que podería ofrecer un goberno alternativo, eu, sinceramente, vexo que esa opción é clara e nidia e está no BNG. ¿Cómo ve el Partido Socialista con todo lo que hay a nivel nacional? ¿Puede repercutir? ¿Puede llegar a haber un sorpaso? Bueno, sinceramente, eu prefiro non facer valoracións de outras organizacións políticas. Creo que
nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, que temos que facer centrarnos no noso traballo, ser capaces de chegar a máis xente e ver como somos capaces de orientar unha alternativa política para Ferrol que sexa viable, non? Como ve a día de hoy Ferrol? Ferrol está en movimiento? Bueno, eu creo que sempre o dixen tamén, eu creo que Ferrol é unha cidade extraordinaria, desde moitos aspectos, non? Tanto urbano, arquitectónico, cultural e mesmo social. É unha cidade moi política, decía estes días, non? Que debate, E que moitas veces deberíamos empezar a velo en contexto, non? Seguramente, si pensamos nos debates que se dan os plenos de outras cidades, nos sorprenderíamos o nivel, cando menos, de debate político que existe na cidade de Ferrol. E creo que eso é salientable e creo que é unha virtude. Creo que o problema fundamental que ten Ferrol é que non lle deixan desenvolver todas estas virtudes. E agardo que nun futuro non moi lonxano, isto ¿Quién poida no acontecer. deja? ¿Quién no permite que se Bueno, hai consiga? moitas dependencias, non? Empezando pola administración estatal, en moitos dos seus frentes, en ministerios, entidades de todo tipo, as infraestructuras ferroviarias, coa gran dependencia que teñen da administración estatal, non? Entón, todo eso condiciona de maneira sustancial o futuro da cidade. Destacaba el movimiento social que hay en la ciudad. Hay que hablar de ese foro ciudadano por el ferrocarril que se está movilizando para conseguir un tren del siglo XXI. ¿Cree que se conseguirá? ¿Hay voluntad política de verdad? Bueno, vontade política hai, porque o que estamos a ver é un problema que, no fondo, é un problema político. Non ten que ver coa cuestión técnica, creo que a estas alturas todos e todas somos coñecedores de que hai alternativas técnicas para resolver o problema, o bypass de Betanzos, a dupla vía, a electrificación, isto que xa temos reiterado tantas e tantas veces, non é un problema económico, porque si facemos unha comparativa cos investimentos que se teñen desenvolvido ao longo dos últimos anos en infraestructuras ferroviarias no conxunto do Estado, e o que suporía facer esta transformación da conexión ferroviaria de Ferrol ca súa contorna non é un custe inasumible e, por tanto, é un problema político. E o importante e o que me gustaría salientar do momento actual é que Ferrol ten masa crítica, masa social, que insiste en acadar este obxectivo. E eu estou convencido de que vamos a avanzar, o que non sei até onde imos a chegar. Pero tamén teño moi claro que sin este apoio social, sin esta demanda social, aquí non se movería nada. Por tanto, creo que todo isto que se está facendo desde o Foro Cívico polo Ferrocarril é básico e fundamental para acadar esos objetivos aos que antes facía referencia, ¿no? Estas mismas semanas hemos conocido que Ferrol puede ser la principal candidata para albergar una fábrica de coches, SAIC Motor. ¿Qué supondría esto para la ciudad? Bueno, a ver, suporía posiblemente, se se fixera efectivo, pois un cambio importante, desde a perspectiva de que o sector naval e o sector automobilístico son dúas industrias tractores, son industrias de enclave que levan asociadas un volume de desenvolvemento tanto económico como industrial moi importante. O que creo é que Ferrol leva moitos anos sendo obxeto de promesas, de anuncios que despois nunca se materializan. E eu que sí pediría é que non sigamos a repetir o mesmo tipo de anuncios, non sigamos a facer propostas que despois non se concretan en nada, non? ¿Qué sensación, mensaje o crees que le hubiera gustado dejar a la ciudadanía, como Iván Rivas, el portavoz del Bloque Nacionalista Galego? Bueno, eu creo que non sei, que unha persoa... He podido leer en otros medios que siempre se ha dicho que sí que bien es cierto que el Bloque Nacionalista Galego siempre ha ido con esa misma idea y no ha cambiado de parecer, como hemos podido ver en otras agrupaciones que sí que pueden moverse un poco. Sí, bueno, decía que nunha entrevista que me facían decía que
citando a Gandhi, a felicidade consiste en que o que fas, o que dis e o que pensas está en armonía. En calquera caso, creo que o importante é saber no contexto en que tes que asumir as responsabilidades que por ese contexto che tocan e facelo con responsabilidade. E se iso é a percepción que se ten do traballo que temos desenvolvido, creo que é suficiente. Alguén que asumiu as responsabilidades que lle tocaban no momento en que lle tocaban e sendo consciente de cales eran as circunstancias nas que se asumían. E para finalizar, como ve el futuro de Ferrol? Bueno, o futuro sempre o vexo positivo. Eu sempre cito unha frase dun arquitecto brasileño que decía que él era un pesimista optimista. Sempre son optimista, sendo consciente das grandes dificultades que hai para acadar eses obxectivos que definen en ese optimismo. Pero creo que temos que avanzar, temos que camiñar para adiante e o futuro seguramente que é positivo. Iván Rivas, ha sido un placer poderte tener esta noche aquí. Esperemos que esa nueva etapa que comience sea incluso mejor que esta que vayas a dejar. Muchas gracias. Gracias a vos por convidarme unha vez máis. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.